Estuvemos cambiando as rexillas que había metálicas que estaban en deterioro, co paso dos anos, estaban oxidadas, co cal, pois, o óxido, sobre todo nas zonas que se ven de alimentación, non é o máis apropiado, non? Entón, cambiámoslas por rexillas de plástico, plásticas que son resistentes, son moito máis duradeiras, e non vamos a ter eses problemas de óxido que afectaban o edificio, non? Cambiamos as iluminarias, que tamén había unha escasez de iluminación na plaza, xa as cambiamos todas a LED, xa se nota a mellora na iluminación, o cal favorece moitísimo máis o traballo tamén da xente que ali traballa. Neste sentido, está previsto tamén que nas vindeiras semanas se proceda á instalación dunha imprimación no chan cunha capa antideslizante para evitar caídas producidas polo desgaste do piso actual. Agora queremos facer nos próximos días tamén, nas próximas semanas, poñer un antideslizante no suelo para evitar algunha posible caída que poda haber, sobre todo xente maior que vai ali todos os días a diario a comprar peixe e tal. Trátase de pequenas actuacións de mantemento das instalacións que teñen como principal finalidade a posta en valor do mercado municipal, co obxectivo de mellorar o servizo e as condicións tanto para os praceiros como para as persoas que acoden habitualmente a este recinto a realizar as súas compras. No plan de mellora do mercado inclúese tamén a creación de novo da figura do responsable do mercado, co obxectivo de coordinar e realizar o mantemento do mesmo, así como servir de enlace entre os praceiros e o concello. Son obras de gran inversión, de gran calado económico, pero sí son obras moi necesarias que se viñan demandando os praceiros de fai moito tempo, e, bueno, por circunstancias varias, non se viñan atendendo, e nos agora, con esa persona que está, como vos dixen antes, encargada de ver todo isto, e despachar comigo todas as semanas, e vamos anotando todo o que fai falta, e vamos priorizando o máis necesario para mellorar, como dixemos antes, as instalacións e a calidad de traballo dos praceiros.